En común y teño o honor de presentar o que din acto central da campaña electoral. Creo que non por acto central é o máis importante, porque moitos dos que estades aquí, que nos coñecedes, sabedes que valoramos por igual cada unha das fases, das actividades, das propostas e dos obradoiros participativos que desenvolvimos ao longo deste último e intensísimo mes. Encontros de barrio, donde cada vez que se achegaba unha persoa, un veciño, nos valorámolo positivo, cada xuntanza das nosas, cada reunión clandestina, cada asamblea e hasta as chapas, das que vos falarei despois, son símbolo do traballo de Ourense en Común. E o primeiro que teño que facer é pedir desculpas, compañeros e compañeras, creo que non fun o suficientemente honesto con vos, e creo que este é o meu momento, xa que me dades a oportunidade de expresalo, e creo que non expresei todavía suficientemente o respeto e o valor que teño por vos e polo vosso traballo. Así que, aproveitando este espazo que me ofrecedes, incido nese esforzo. Gracias. A gran pregunta que nos van a convidaros a todas e a todos a que vos achegades cara aquí, ahora xa hai sombra, todos ben xuntiños para que non nos afecte o aire, e insisto, é moi importante que viñades todos para aquí, para o centro. Que nos metemos en política precisamente porque a maioría de nós simbolizamos e representamos o contrario da política convencional. E vou intentar explicalo coas palabras e as frases que levo escoitado ao longo deste mes dos meus compañeiros. Un compañeiro moi querido por min e moi amado, xa que levo 24 horas durante un mes convivindo con él, que é Xulio Costa, que está aí, comenta que él está en Ourense en Común e traballa pola súa filla, para o día de mañá poder mirar os ollos e decir que fixo todo posible para que todo fose, para que Ourense, neste caso, lle proporcione un futuro, un presente e unha vida o mellor posible. Él dice, moi ben acaído, que solo fai, solo lle chega con intentalo. Conseguilo é outra cousa. Le dice a Piñeiro Di, ou leva dicindo durante un mes, que un goberno dun concello xestionase como unha casa familiar. Unha familia non gasta máis do que ten. Unha familia dalle igual de comer aos tres fillos, aos cuatro, aos dos que teña. Deixadme pensar por aquí. Bueno, de Miguel, Miguel Doval está claro. É a parte de cidadanía, cidadanía, cidadanía. Di que si é alcalde, nos entregará as chaves á cidadanía. E Martiño di unha cousa moi interesante, que si Ourense é cóncavo convexo e que si é pendular norte-sur. Vale, eso non o entendín todavía, pero mola e sírveme para comentarvos que si hai algo bueno Ourense en Común é que todos aprendemos cada día. Eu teño que dicir a título personal, si me preguntades a min por que participo en Ourense en Común, é que é un proceso moi natural. Como a min, moitos colectivos e axentes, animadores, dinamizadores, xestores culturais, voluntariado, levamos moito tempo facendo, traballando para nós e para os demais. Para os demais e para nós. Non nos esquezamos deso. Entón, acabar na política municipal, chegados a este punto, a este grado intenso de conflicto e de drama social,
é o momento, pero claro, eu son unha persona que xestiona moi mal a miña casa. E só somos dous, a miña gata e eu. E nunca comemos igual, nunca chegan os cuartos a final de mes, temos problemas ca luz, e por eso necesito de Ourense en Común. Eu non teño fillas, pero creo, a diferencia de Xulio, que non necesito ter fillos para poder mirarme a mí mismo ao espello e para poder decirme a mí e os meus, e os meus compañeros, e os meus veciños, e os meus compañeros de fútbol, e os meus amigos de traballo, decirles e miraros a cara e decirles fixen todo o posible. Tamén, xa vos digo agora que non vos preocupedes polo que pase o domingo, porque eu seguirei sendo o mesmo a partir do lunes. E de Miguel Doval teño unha cousa que decir. Teño escoitado moitas cousas sobre o liderazgo, sobre o movemento veciñal, sobre Miguel Doval. Hai unha cousa que está clara con Miguel Doval e que eu creo que moitos de vós non sabedes. Ao longo deste último ano, todos sufrimos procesos individuais e persoais conflictivos ou críticos, iso non é nada malo. Pero si é verdade, moitos de vós sabedes que hubo xente que se foi, hubo xente que se quedou, hubo xente que volveu. E se hai alguén, e iso é a capacidade de liderazgo, que non duvidou en ningún momento pola plataforma de Ourense en Común, se hai alguén que nunca hubo que buscarlo a casa, se hai alguén que nunca tuvo ningún problema cos insultos, coa política pailana que utilizan os partidos convencionais, se hai alguén que cree en Ourense en Común, Miguel Doval. Ademais, non vos preocupedes, porque Miguel Doval, aínda que non nos entregues chaves, collereillas eu do seu peto. E creo que con isto xa queda un pouco explicado o meu proceso. Eu quero participar nos colectivos como levo facendo toda a miña vida de xeito individual, aportando a miña, o meu carácter. Non quero, non necesito ordes, protocolos nin xerarquías. E por eso estou en Ourense en Común. E desto e de outras moitas cousas, de xeito moi rápido e dinámico, van a falar os meus compañeros na seguinte sesión. Faremos un pequeno intercambio, un pequeno interludio para poder... Ah, olvidábame porque non está entre nós. Hai outra cousa moi bonita que dice Martiño, que está ali, que está sempre co equipo de son. El dice que esta non son as eleccións nin do bache, nin da cera, nin da farola. O da farola metino eu, vale? Para mí é moi importante a farola, non? Pero é importante que todos os barrios de Ourense teñan luz, máis que a farola. É importante que ningún barrio de Ourense teña barreiras arquitectónicas, máis importante que as aceras. E os baches son propios dunha cidade donde o coche é unha peza simbólica, cultural e donde se usa de xeito masivo cando se poderían utilizar outras formas de transporte. E aí é outra das miñas chaves que vos quero ofrecer. Vedes como en Ourense Común hai pedagogía. E o máis importante e donde se transcribe todo eso é no noso programa participativo, do que estou moi orgulloso e creo que durante moito tempo vou poder mirar a toda a xente os ollos e decirlle fixen o que pude. Tamén vos advirto, os que tuvestes ocasión de ler o programa, que non é un programa convencional, é un programa pedagóxico, é un modelo de cidade, de como queremos vivir. E é un programa do que se aprende, por eso non hai grandes propostas concretas como parques náuticos, ou de atraccións acuáticas, ríos navegables, e insisto, quero insistir, levo 3 semanas de campaña, os ríos son todos navegables, vale, depende da profundidade e de si queres meter un transatlántico ou unha canoa. E hai outra persona na que tamén aprendi moito, sobre todo de política municipal de Ourense, e que me parece tamén moi simbólico, porque esa persoa non é daqui, e empatizo moito con ela porque eu tamén vivín fora e o que está facendo ela é o que eu creo que hai que facer. Non podes esperar que a cidade ou que os veciños te reciban ou te integren, é un concepto horrible. O que hai que facer é participar, adquirir protagonismo e convivir. Charlie dice, del aprendí moito, insisto, dice que nós non representamos a todo o mundo e iso para min tamén é moi importante. Por iso estou aquí en Ourense en Común participando, porque eu estou aquí representándome a min mismo, igual que Charlie a sí mismo e igual que Miguel Doval e Emilio e Ángeles. Outra cousa é gobernar. Por suposto que hai que facelo para todo o mundo, pero non baixo calquera condición. Moitas gracias a todos, espero que o pasedes ben e que participedes na segunda parte, porque para nós é o máis importante, a vosa participación. Así que un aplauso aos meus compañeros que comezarán a continuación. Hola, eu vou falar porque unha compañeira nosa, Monse, acaba de ter un fillo e creo que está dándolle ali arriba. O sea que vou ler
Vou ler porque é un texto de agradecemento a toda a xente que colaborou na campaña. Espero non olvidar a ninguén, pero se olvido non é culpa miña porque escribíronlo, vale? Porque somos super profesionais, non políticos, pero profesionais. Entón, empezo. Como empeza aquí, que pon, así se fai unha campaña, con ilusión, traballo e compromiso, o que grazas a toda a xente que estivo nas mesas da rúa, as que pedalearon sin descanso, as rúas de Ourense, a xente que percorreu os barrios, compartindo conversas, de veciña a veciña, a todas as que en algún momento tomaron a palabra para interpelar, criticar, compartir a súa opinión. Grazas a xente de deseño, todo isto, mola, Isto, todo. Ao equipo da web, a máquina de chapas que non parou de botar fume, a todos os brazos que o moveron, grazas. Grazas a xente de Legal e Finanzas, ao incansable equipo de redes, a todas as persoas dos barrios que colaboraron deixándonos enchufar a luz, prestándonos ferramentas, cadeiras, ao equipo de relato, polas incansables jornadas de recopilación, redacción, revisión dos documentos. Con este brillante programa participativo que é unha das bandeiras de Ourense en Común, grazas a xente de comunicación, sempre ao pé da nota de prensa. Grazas ás compañeiras e compañeiros doutros procesos municipalistas por compartir talento, ideas, ilusión e esforzo con Ourense en Común. Grazas aos grafiteiros, aos músicos, grazas a todas as persoas que colaboraron na carpa da Rúa do Paseo e a todas as que pararon a falar, preguntar, dar ánimos. Grazas ao equipo de foto e vídeo pola incansable presencia e creatividade. Graciñas a Ico, Dani e Arcadio por facernos cantar ben no inicio da campaña. Algúns. Graciñas a Sonoro Masín por cedernos o Quero Te Máis e os Zancudos. Graciñas tamén a todas as persoas convidadas nos nosos actos de campaña que deron a cara polo ben común. Moitas grazas ás nosas familias por dar soporte logístico. Grazas tamén á Asociación de Persoas Sordas de Ourense e a toda a xente que colaborou nos vídeos. Grazas a todo o equipo de producción de eventos, as de dinamización nos barrios, levando a nosa voz a cada recuncho da cidade, porque aquí non hai Gürtels, nin Eres, nin Pokémon, nin Púnicas, nin Bárcenas, nin maleteiros cheos de billetes. Na nosa campaña non hai arrogancia, nin malos modos. Na nosa campaña só hai ilusión, a vosa ilusión. Graciñas a todos. Aplauso. Dou paso a Emilio. Hola, boa tarde a todas. Sale volando, bueno. A ver, non hai problema. Bueno, eu non son Raúl Piñeiro e a súa eloquencia, así que tamén vou dar un pouco o coñazo como fixemos. Aí, sí. Como fixemos este programa, que ofrece este programa participativo que fixemos entre tantas persoas, non? Son máis de 300 propostas estudadas e pensadas por máis de 100 persoas, iso sí que son altos, a verás cando veñas tú. propostas executables que nos axudan a imaginar como será Ourense gobernado por Ourense en Común, non? Un Ourense do benestar, onde cada veciña teñamos cubertas sempre as nosas necesidades básicas. A xustiza social será a base do progreso. Un Ourense do benestar. Un Ourense saudable, onde prime a calidade de vida das veciñas, que se garanta a atención sanitaria de todas as persoas. Un Ourense sen desafiuzamentos, onde non vexamos a policía local botando a xente das súas casas, que garanta o dereito á vivenda cun parque municipal da vivenda. Un Ourense educador, onde todas as persoas teñamos o acceso á educación ao longo de toda a nosa vida. Un Ourense da cultura, entendida como dereito fundamental e impulsora de desenvolvemento, poñendo en valor a nosa lingua, o noso patrimonio cultural e artístico. Un Ourense próspero, que xere riqueza, emprego, un mellor nivel de vida das xeracións presentes e futuras, que aposte por a soberanía alimentar e a economía social, polo comercio e produtos locais. Un Ourense para vivirlo, cun peixón que favoreza a cohesión entre os barrios, que rehabilite os xa construídos e que protexa o noso patrimonio. Queremos unha cidade onde importen máis as persoas que os coches. Como decía Raúl, que utilice outros métodos de transporte, que non teñamos sempre que andar detrás dos baches porque usamos demasiado coche. E un Ourense transparente e participativo, onde todas teñamos oportunidade e os medios para opinar, para propor, para decidir,
un concello eficiente e áxil que traballe con responsabilidade a prol do ben común. E bueno, agora pasará a Vicky, seguirá falando sobre o que fixemos en o ben común. Bueno, moitísimas gracias a todos, a todas. Eu quero facer que as miñas palabras sexan tamén unha a expresión dun deseo que penso que é o que recolle o proxecto de Ourense en Común. Digo as persoas expertas que o proceso da democracia é un proceso que está permanentemente en construción. Penso que podemos marcar dous momentos claves, dous momentos que lle chaman momentos estelares. Un deles podería ser a consecución que penso que mellor nestes días sí que podemos decir que o temos, que é conseguir procesos de elección nos que a xente pode libremente poñer o seu voto, dar a súa opinión de como quere que sea o seu país. Procesos de elección libres, transparentes, onde a xente pode disfrutar de unha información que podemos decir que sexa máis ou menos obxectiva, pero que ten ao seu alcance recursos para obtela. Ese momento estelar, xa podemos ver que nosos estados e gobernos dispoñen destes procesos electorais en estados nos que os gobernos respetan e recoñecen dereitos fundamentales como son os da liberdade, seguridade e a igualdade. E outro momento estelar, penso que se cadra é o que estamos vivindo nestes momentos e me gustaría que fora o momento de Ourense en Común, o momento que quizá viña descoñecido polo de agora, que é o momento no que os gobernos e os estados, nese proceso de construción da democracia, acalcen a recoñecer as mulleres a mesma dignidade que lle están a recoñecer os varóns. Non podemos falar dunha sociedade do século XXI se é unha sociedade que mantén en unha enorme discriminación a súa mitad da población. Por eso necesitamos mulleres no goberno, mulleres na política, mulleres no poder, pero tamén necesitamos que esas mulleres sean mulleres feministas, que compartan o proxecto con homes tamén feministas, que fagan da defensa dos dereitos das mulleres e de conseguir a igualdade entre homes e mulleres o seu pilar básico na súa actividade pública. E necesitamos que lexislen en pro da diversidade de unha sociedade conformada por homes e por mulleres. O censo no ano 2014 sinalaba que a cidade de Ourense tiña unha población masculina de varóns cerca de uns, perdón, mulleres cerca de 58.000 mulleres fronte a ou con 49.000 homes. Ourense en Común quere que o seu proxecto de municipio quere que sexa un reflexo realmente da conformación da nosa sociedade, que está congregada e formada por homes e por mulleres. Por homes e por mulleres que fan unha sociedade común en base ao principio da transversalidade e da perspectiva de xénero. Marcela Lagarde nos di que a perspectiva de xénero nos permite enfocar e analizar as vivencias dos homes e das mulleres comprendendo a descripción que das súas características podese facer nas súas especificidades, tendo en conta as súas semellanzas e as súas diferenzas, a súa forma de vivir a súa vida, os seus proxectos de vida, as súas posibilidades, as súas experiencias vitales e como as mulleres e os homes interactúan en base á súa experiencia conforme o xénero. A perspectiva de xénero o que fai é desmontar o discurso hexemónico polo que a muller se lle dai unha definición que procede da nosa tradición histórica e patriarcal. E o que queremos é facer que as mulleres sexan tamén protagonistas como suxetos do seu discurso e protagonistas na construción da nosa educación. Tamén escoitei unha compañeira que decía que xunto ao home máis pobre, máis desposoído do planeta, tiña ao seu lado unha muller que era aínda máis pobre e máis desposeída, todavía se cabe caín. O informe de Cáritas do ano 2012 nos describía un dibuxo da sociedade ourensá na que o perfil da pobreza era un perfil femenino. Mulleres que tiñan o seu cargo, responsabilidades familiares, neste caso, criaturas. O informe deste do ano 2014
fala tamén de que Ourense ten o índice de pobreza infantil máis alto de Galiza. O dibuxo que fan nos das mulleres e mulleres víctimas de violencia machista, mulleres que teñen que sufren esta violencia machista, que son as protagonistas dos contratos laborales máis precarios e aínda menos retribuídos económicamente que os dos homes. E non podemos construir unha democracia cun goberno e cuns gobernos que lexislan perpetuando as mulleres dentro desta discriminación. Por eso, o proxecto de Ourense en Común é un proxecto que pretende que homes e mulleres, como axentes de creación da nosa sociedade, podamos debatir de tú a tú en pro do común e de pa poñer en común o que nos une, como di a nosa compañera Yolanda, que fixo a súa aportación en pro de Ourense en Común. Temos que debatir de tú a tú facendo proxecto en común, facendo común as preocupaciones da nosa sociedade e facendo común o compromiso de buscar a solución da nosa sociedade sobre a base da transversalidade e da perspectiva de xénero, que é o desexo e a verdadeira intención dentro do seu proxecto que ten Ourense en Común. Agora voulle dar paso a miña compañeira Mons. Esta é unha aposta municipalista. Unha corrente está a percorrer as vilas e as cidades do país. Unha aposta por gañar os concellos para a democracia. Recuperar institución municipal e poñela ao servicio da ciudadanía. Porque a democracia comeza no cercano. E levamos décadas vendo como dende os concellos do país se favorece a determinadas empresas particulares á procura do beneficio dunhos poucos e en detrimento do ben común da ciudadanía. Dos servicios da auga, da xestión da grúa e da hora, dos servicios da contratación da dependencia, da recollida de lixo, da xestión de sardís. A xente berrou basta aquí e en todas partes da nación. Noutras partes do Estado, candidaturas municipalistas que proveñen de procesos de confluencia, tale como acaban de describir, pero que se plantexan ir moito máis alá. Necesitamos chegar máis preto todavía. Innovar, porque esta democracia non nos chega. Necesitamos que sea xusta para todos. Queremos máis e, sobre todo, mellor democracia. Outra forma de facer as cousas dende os nosos concellos e así tamén poder saudar a Marea Atlántica na Coruña, Barcelona en Común, ahora tamén Madrid e tantas outras que están amosando ata onde podemos chegar e a potencia desta aposta. Esta é a cristalización dunha transformación política na que as cidades somos os protagonistas. E xa non só queremos protestar, senón tomar as institucións e ser nosas que decidamos o que queremos para o concello da nosa cidade. Gracias, Mons. Ben, moitísimas gracias por vir. Quero manifestar que estou de acordo totalmente, que temos que recuperar o concello, porque o concello debe ser da xente. O concello debe ser a xente, deben ser as cidadás. E por eso quero falar con vos, cos veciños e cas veciñas que construístes este proceso, este proxecto. Porque comenzar a camiñar sempre é moi difícil. Poñer a camiñar un proxecto como de Ourense en Común, dende a nada, foi unha tarefa ben complicada, sabémolo. E máis, sabendo, bueno, o concello no que vivimos, onde as malas prácticas están, bueno, a orde do día, e onde a bella política é o pan noso de cada día, e por iso, se hoxe estamos aquí, é grazas a cada unha das personas que plasmaron o seu apoio asinando o manifesto fundacional de Ourense en Común. Eso foi unha luz que prendeu na bella áurea para iluminar o cambio que ven xa. E por eso queremos agradecer a todas esta xenerosidade. E queremos agradecer a toda a xente que estivo aí, a xente que estivo nos encontros de barrio. Ui, me asusto. Sentencia, sí.
a xente eso, que puxo todo o que tiña nos encontros de barrio, non? Aportando a visión, axudando a mapear a realidade de cada zona de Ourense, e tamén a que volcaron a sabiduría veciñal e profesional nas mesas sectoriais. E tamén un inmenso agradecemento a todas as persoas que confiaron no sistema de primarias como único sistema capaz de configurar unha candidatura realmente representativa da cidade, non? E a todas as que sufriron con nós esa frustración, pero que se ergueron máis orgullosas para relanzar de novo con máis pulo a candidatura e con máis forza, e con máis ilusión, e máis comprometidas se caben, máis comprometidas porque vían a posibilidad de perder aquilo que construimos entre todas. A esa xente que nos deu todo o seu apoio, moitísimas gracias. Pero tamén teño que agradecer e moi fondamente as nosas nais e as nosas fillas e as nosas compañeiras e compañeros e amigos e amigas, incluso compañeros de traballo que nos teñen cuberto en algunha que outra ocasión, a toda esa xente que nos fixo máis fácil traballar neste proxecto, non? Que nos cederon ese espazo e ese tempo que non hai moito tempo lle tiñamos adicado e que o fixeron porque entenderon e aplicaron unha máxima na que tamén se asenta Ourense en Común, que non é outra que a xenerosidade, non? Entón, a esa xente temos que estar tamén eternamente agradecidos, non? Para toda esa xente que entenden, como entendemos nós e como entendedes vós, que traballamos en prol dun ben común para todas, a esa xente unha aperta infinita e o máximo cariño e agradecemento do mundo. Moitísimas gracias tamén. Isto é o concello, vale? Nós somos o concello, todas somos o concello, vale? Así que fagamos un concello moitísimo mellor. De todo corazón, gracias a todas. Foi moi breve porque xa me avisaron que despois iba a falar Manolo Peña e Mai Charlie. Cando é o San Juan? O 23 de xuño. As grandes máximas de Ourense en Común son: participación, transparencia e xenerosidade. Levamos un mes ou seis meses explicando en que consiste eso. Eu vou dar a miña versión, claro. Participación, encontros de barrio, falar ca xente. Participación é traer un panel de 40 kilos desde a Plaza de San Marcial pola Rúa de Ourense, dos compañeros que estamos reventados, e que encima chegar aquí non funcione e non haxa que utilizalo. Eso é a participación, e se vedes xa inclui un pouco de xenerosidade e tamén de transparencia, porque non había maneira de esconder o panel, verdad? Xa aplaudades, estou afeito, non vos preocupedes. Transparencia, temos todos os vídeos colgados, estamos todo día co que facemos e co que nos pasa na boca. Pero esa transparencia é un pouco sutil, porque se tú non ves os vídeos, se tú non participas nas asambleas, pois non hai esa transparencia. Pero evidentemente os que me coñecedes, os poucos que estades aquí que me coñecedes ben, sabedes que son transparente e o que estades vendo é o que hai, igual que lle pasa aos meus amigos. E máis, estou seguro que se o noso candidato número 1 a Alcaldía de Ourense, Miguel Doval, non fose transparente, despois desta batalla encarnizada e cruel coa política convencional e sobre todo cos partidos convencionais, Miguel Doval seguro que ahora mismo non estarías aquí entre nós. Non digo morto, pero... Bueno, quen sabe, Sei de algún que o desexaría. Non me preocupes que tampouco... É xenerosidade. Tamén se di moito, non? Da xenerosidade. A xenerosidade vai unida ao traballo, vai unida ao noso programa, non? Un programa pensado para vos e para nós. Eu creo que un programa que é bo para min ten que ser bo para os demais. Non son unha persona moi ambiciosa, non necesito grandes edificios. Pero a xenerosidade tamén é, cando foi necesario, non permitir que alcaldes franquistas e outro tipo de manipuladores e de fascistas intenten gobernar a Ourense Común. E iso foi xenerosidade, porque en ningún momento tuvemos ningún conflito con optar ao goberno do Concello de Ourense ou deixarnos manipular por xente que non sabe o que é nin a transparencia, nin a xenerosidade, nin a participación. Gracias. E por que as chapas?
As chapas son esas cosas que pasan en calquera colectivo, en calquera grupo de persoas que traballan 24 horas ao día e que están sempre... que teñen un mundo na cabeza, como dicía outro gañán. As chapas son unha sorpresa, non? As chapas foron un éxito do Orense. Creo que cos 40 euros que ganamos xa temos pagado todos os gastos da campaña, non? Menos as miñas cañas, que saíron un pouco do orzamento, hai que admitirlo. As chapas son o símbolo de que en Ourense sí que hai unha cidadanía, unha veciñanza que se sinte identificada co seu barrio. Todo o mundo flipou coas chapas, todo o mundo quería a súa, e quería a da súa prima, e quería a da súa nai, que vivía en Vilar das Tres ou que vive en San Francisco. E eu non teño chapa do meu barrio. Pero non me importa, porque o meu barrio está identificado na cidade de Ourense e forma parte de outros barrios, como pode ser San Francisco, Mariña Mansa ou Cosío, que sí que aparecen as chapas. Así que quero aferrarme ás chapas de Ourense Común como un símbolo de moito éxito e de moita participación da xente. Creo que todo o mundo en Ourense leva unha, incluso a xente do PP, eh? A xente do PP que ao ir para o seu stand comproba nosas chapas porque son de barrio tamén, aínda que non queiran. Algúns son de barrio de aí arriba, vale, a 5 km de Chadetes e tal, pero... Non vos preocupedes porque eu tamén teño segunda residencia, vale, eso é normal. En Ourense é normal. Así que dou paso ao máis interesante, que é a segunda parte da participación das miñas compañeiras, que seguirán desfiando que é Ourense Común, que é cal é o noso proceso e por que chegamos aquí con o noso programa participativo, que vos convidamos a todos e a todas a botarlle un olliño, vale, un polo menos. Adiante, compañeros. Vou presentar a outro compañeiro tamén moi respetado por min, que se ganou moitos puntos nos últimos meses, que é Carlos Miguel. Vale, Raúl. Miguel, escuta meu pai aí, a ver se xa vai enfadar. Bueno, pois a forza da confluencia. Hai 4 anos comezou un tempo de cambio. Moitas de nós atopámonos na rúa, no 15M, nas mareas, nas plataformas en defensa dos servizos públicos, nos venres negros, nas manifestacións do 1º de maio en defensa dos dereitos dos traballadores e traballadoras, en estou desfiuzamentos. E moitos de nós decidimos que era a hora xa de empoderarnos. Neste camiño fomos capaces de xuntar forzas con outras moitas persoas que levábamos participando políticamente desde hai anos. Comenzou unha fase de confluencia na que todas e cada unha das persoas puxemos a nosa xenerosidade en rima da mesa. E así atopámonos coa xente de Esquerda Unida, de Equo, de Espazo Ecosocialista, de Demos Máis, de Por un Mundo Máis Xusto, e tamén con xente de Podemos, de Cerna e Anova, que seguen a dar actualmente o seu apoio a esta candidatura. Cada unha destas persoas traballou, traballa e traballará para sumar cidadanía, para xuntar forzas, a forza da confluencia. E agora vos deixo con Martín e José. Escoita, se me ven, sí? Bueno, hola, boas tardes. Eu vou a romper un pouco o formato, como a sempre, sinto paraos de producción, pero é que non me gustan os discursos así un pouco planchados e entón sempre lle dou ese toque, non? Eu primeiro quería agradecer, empezar agradecendo e obviamente a todos vos por estar aquí, non? Tampouco ten moito mérito tirando un pouco da sorna de Raúl porque fai unha tarde estupenda para estar neste espazo, además este espazo que é a Molineda, e se vos dades de conta tamén ten moito detalle que estemos neste lugar. Miguel, podríamos contar, lembrome cando empezamos con Ourense en Común, unha reflexión que fixo Baltar nas redes sociais, e era que en Ourense non había mar. Non había mar, e porque, pues, entón, como iba a haber marea, non? Si non hai mar. O que pasa é que o que esquece este señor é que en Ourense temos ríos. E os ríos, as riadas, ás veces son máis duras que a marea. Porque a marea sube e baixa todos os días. A riada, cando ven, leva todo por diante. E o lugar no que estamos, podríamos contar, Miguel, como no pasado, levou todo o que había por diante, non? Digo que vou empezar agradecendo a todos vós, obviamente, e a todas vós por estar aquí, pero tamén un pouco na liña que falaba antes Javi, non? Eu, dende que, bueno, na última reunión de coordinación, Javi preguntábame
que si me pasaba algo que estaba un poco como ausente, ¿no? Los últimos días, estaba así como, bueno, que no estaba igual como al principio, ¿no? Y yo reconozco, después de las primarias, de nuestras fallidas primarias o do golpe que sufrimos, yo reconozco que en porcentajes, si eso fuera un videojuego, yo de estar al 100% iba bajando, ¿no? 90%, 80%, y actualmente llegué aquí, yo creo que estaré ahí ahora mismo al 15%, ¿no? Entonces quiero agradecer a gente que hizo posible que esto siga, inda que algunos de nos estemos al 5% o menos, ¿no? Y esa gente, tanto a gente que está aquí, es decir, a gente que está en producción, a gente que conceptualizó todo este evento, a gente que está levando a redes, a gente que trabajó arreo y sigue trabajando arreo, trabajará arreo, pero también esa otra gente que está detrás de nos y que muchas veces no vemos, y un poco iba en la línea que decía Javi, que a nuestras familias, a nuestras compañeras, a nuestras amizades, ¿no? Porque en realidad, a mí preguntábanme estos días que cómo vía el tema de la campaña, ¿no? Y el tema de la campaña, yo veo, a política no está feita para nos, a política no está feita para gente normal, de verdad. A política, como se entiende a día de hoy, y no como queremos entendernos, está feita para grandes aparatos, para grandes estructuras, está feita para partidos que tienen orzamento suficiente como para montar este proceso, para montar este evento sin que sea necesario roubarle tiempo, pues la conciliación, como era Monse, coa súa filla, por ahí, como nos, coas nuestras familias y demás. Entonces, yo antes de decir nada, porque tocóme hablar de inmigración, que ahora hablaré de inmigración, pero antes de nada quería pediros un aplauso para todas las nuestras familias, las familias de los compañeros, las compañeras. Bueno, pero fixémoslo, ¿no? Y mira, también está David aquí diante. Al final fixémoslo, lembrome en la primera reunión, no sé si te lembras, David, en xuño, al Ino Campus, que falando de cómo iba a ser esto, bueno, partidos políticos sí, partidos políticos no, ciudadanía, bueno, no sabíamos cómo íbamos a hacer, ¿no? Y al final fixémoslo precisamente turrando, ¿no? Porque lo importante, en realidad, no es ni Miguel Doval, número 1, ni Ledicia número 2, ni el número 3, en realidad lo importante es lo que falaba antes, ¿no? Que eu pueda no estar aquí y el proceso sigue. Eso es lo verdaderamente importante. Y eso es lo que les da miedo, porque no hay individualismos. Eso es lo que fixo que se desmarcara a gente cuando no había instrumentalización de este partido. Vale, entonces, emigración. O tema que me dieron era que ningún marche de Ourense, un discurso que ponga en valor las potencialidades de Ourense. Bueno, pues como buen historiador que son, lo primero que fixe fue irme los datos, ¿no? Y decir, bueno, ¿hay emigración no concello de Ourense, sí o no? ¿No? Pues algo tan sincero como ir a la página del Instituto Galego de Estadística y ver los porcentajes de población en Ourense. Y en teoría no perde población, en teoría. Ourense tiene un, bueno, móvese siempre en un circuito, bueno, un número que es alrededor de 108.000, 107.000, va perdiendo agoteo, sí que pierde algo de población. En el último año desaparecieron 700 personas y cada caso de ese es un caso grave, es decir, no perde población como en otros lugares, pero sí tenemos un problema, ¿no? Pero claro, el problema que tengo Ourense ven da su estructura demográfica, ¿no? Da su pirámide demográfica. Tenemos lo que se llama una pirámide demográfica invertida, que algo tan sincero como que nacen menos, o sea, nacen menos los que morren, ¿no? Entonces, tenemos un 17% de personas menores de 20 años y tenemos un 24% mayores de 64 años. El resto está todo en el medio. Y dices, bueno, pues entonces algo muy semejante a lo que le pasa a Galicia rural, o que le pasa a Ourense, tengo un problema demográfico que habrá que superar al futuro, ¿no? Entonces dice, bueno, pues no, mi discurso no puedo hablar de migración porque en realidad Ourense no tengo un problema de migración, tengo un problema de crisis demográfica, pero basado en otros fundamentos. Pero claro, cuando te posa a furgar, y eso que les da miedo también, que leves esas cosas a otro nivel y no te quedes simplemente en los datos, cuando te posa a mirar a emigración que ten a provincia de Ourense, ahí hay un problema. Porque a provincia de Ourense, no sé si sabes, supongo que sí, porque todos aquí tenemos segunda residencia, como decía Raúl, todos tenemos aldeas, ¿no? A provincia de Ourense perdió en los últimos 40 años casi 200.000 personas, 180.000 personas. 180.000 personas que como casi, ¿no? Si Ourense desapareciera dos veces, como si el concello de Ourense desapareciera dos veces. Y estamos hablando en medio século. Y diréis, bueno, eso no tiene nada que ver con Ourense, concello. Bueno,
En teoría sí, porque si hai esa emigración e Ourense é a capital de provincia, por que esa emigración non nutre o que é o Concello e nutre o eixo atlántico, o Estado ou directamente saen do país, non? Bueno, pois por algo moi sinxelo, e entón baste outras liñas, e para estar de conta como é o noso sector productivo. O noso sector productivo actualmente ten un 75% en servizos. É dicir, Ourense, a súa economía, basease un 75% en servizos. E diredes, bueno, depende se a calidade do traballo é digna, pois non pasa nada. Sí, claro, pero o sector servizos, os que traballamos en hostelería, ás veces, sabemos como é, sabemos o problema que ten de conciliación, sabemos a temporalidade. En realidade, non permite un proxecto de vida, sobre todo, e aquí vou a ser un pouco egocéntrico, para a miña xeración, non? Sirven a mentras estabas facendo outro proxecto, bueno, académico ou que queiras, ¿no? Temos un 15% de industria, temos un 9% de construción, un 1% de agricultura. Entón, a nosa proposta de onde Ourense en Común sí que vai nesta liña, porque precisamente permitirá que Ourense sí que sexa ese pulo de atracción da provincia, inda que esperemos que o rural non desapareza de todo, pero bueno, polo menos que non teñan que emigrar do país. Porque nos apostamos por servizos. Outro día, Miguel Doval, no debate do Liceo, que tamén saltándome un pouco esta liña, e perdón de novo a xente de producción, pero quero recoñecerlle e que todos lle demos un aplauso a Miguel Doval, non pola súa persona e pola súa histórica líder que todos lle chamamos que eres, non, por asumir algo que eu, a día de hoxe, vendo como todo este proceso de campaña, todo este proceso en Común, non sei se sería capaz de soportar. E é a exposición mediática, os ataques, esa política tradicional que cuestiona a validez dunha persoa que leva durante 30 anos traballando por Ourense, co único objetivo de facer un mellor Ourense, se lle poña en dúbida porque non manexa o linguaxe da política tradicional. E eu dende aquí, Miguel, quero facerte un homenaje. Saíndome un pouco... Entón, seguindo na liña do discurso, e se xa remato, as nosas propostas van precisamente para que ese 75% de servizos é importante, e era o que xa decía Miguel no debate, o turismo, o termalismo relacionado co turismo, é moi importante, é un eixo estratégico, pero engadiría, seguiríamos traballando no monocultivo, seguiríamos traballando no 75% de servizos. Nos apostamos tamén por un termalismo entendido como industria, entendido como cosmética, como farmacéutica, como as aguas minerais, a importancia do sector textil tamén para esta industria. Apostamos, e isto é algo que tampouco se nos entende moito, polo Plan Xeral de Ordenación Municipal, e decimos que hai que sacalo xa, porque, inda que lle digan a Miguel que o Plan Xeral de Ordenación Municipal non dá traballo directo, sí que paraliza traballo directo, e mentras non teñamos ese plan, non podemos seguir medrando. Obviamente, non damos un plan aberto, senón que sexa un plan sustentable, que privaliza a rehabilitación e demais, non? E despois algo moi importante para nós, e xa remato, e é o I+D+I, é dicir, que temos de diferente en Ourense? Por que emigramos de Ourense? Si en realidade, e isto vai sonar un pouco así chovinista, pero temos de todo, non? Pero en realidade é así. A industria ou sectores económicos que se podan deslocalizar, para isto podría falar mellor Charlie, é aquilo que se pode deslocalizar. Nos podemos montar aquí un sector textil, pero obviamente non podemos competir nin en prezos, porque obviamente teria que degradarse a nosa calidade de vida infinito, non? Pero temos cousas que son que non se poden deslocalizar, e precisamente non entendemos porque o sector económico mourense da agricultura é só un 1%, e apostamos por liñas de enoloxía, apostamos por unha explotación forestal do monte, multifuncional, etc. Vale, e iso vai todo nun programa participativo, como ben se comentou, para que emigrar sexa unha opción e non unha obrigación. E agora isto vou non ler, porque isto sí que interésame que quede ben claro. Porque agora dirán, bueno, vale, chicos, moi ben, salisteis da universidade, que ben lo hacéis, tedes unha levades moi ben coas novas tecnoloxías, pero non tedes experiencia na xestión. Porque xa se escoita, non tedes experiencia na xestión. Bueno, pois eu vou ler a experiencia que teñen eles. Eles sí, os que levan gobernando 40 anos esta provincia da que desapareceu como tal holocausto case 200.000 persoas, os que manteñen unhas tasas de paro por enriba do 20%, os que gábanse de ter superávit nas contas municipais cando 3 de cada 10 persoas viven en risco de exclusión social, os que judicializaron a xestión municipal, os que levaron o desgoberno e o descrédito a política con casos diarios de corrupción. Eles, todos eles sí, teñen esa experiencia da que nos carecemos. Moitas gracias.
simbólico que un peche abra lista y otro peche a lista, que é Manolo Peñarrey, e para que quede bastante claro tamén que non nos movemos en tempo electoral. Falaba antes Raúl de que non só un seguiremos traballando. Bueno, eu 15 días despois, por favor. Teño que volver a recargar. Pero é a viva imaxe de que en realidade non traballamos por un rédito electoral, sino que traballamos para transformar esta sociedade. E é Manolo Peñarrey. Moitas gracias. Moitas gracias. Perdoar que este abrigado debe ser maior, porque a pesar do calor das intervencións, eu teño frío. Como Raúl os advertiu, eu prometo non falar máis de 2 horas. Pero en todo caso, menos que Raúl. Quero agradecer a proposta que me fixeron para participar en esta candidatura. Porque esta candidatura me trae os recordos de todos estes anos que eu levo metido loitando por todas as cousas esenciales da vida, justicia, libertade. En estes 40 anos, nosotros prácticamente nos pasamos toda a vida buscando a unidade para acabar con o poder hegemónico para os tempos de dictadura e en estes tempos en que o poder sigue sendo o mismo baixo unha imaxe de democracia ou pseudo-democracia. Por iso, para mí é un honor figurar en esta candidatura de unidade. Pero además tamén quería decir que a presencia miña, como a de Carlos, como a de Marta, como a de Lola, como a de Paco Molina, é unha manifestación de a experiencia durante estes 30 anos que aportaron miles de concelleiros, centos de diputados autonómicos e ducías de congresistas e senadores que estuveron durante estes anos gobernando en el nombre da nosa organización. Por lo tanto, ese é un patrimonio que nosotros vamos a apoyar a esta candidatura, como apoyamos os que vamos en ela, como fixo Yolanda, que estuvo onte aquí connosco, como fixo Alberto Garzón en Ferrol e como estamos facendo en algunos outros lugares onde estuvemos. Por lo tanto, moitas gracias outra vez por estar en esto. Quería facer 2 referencias. Unha, enlazar con un momento parecido a este, non igual, pero parecido porque era novedad das primeiras eleccións que houve neste país, as municipais. Foi un momento en que nosotros tivemos unha representación importante. Tivemos 2 concelleiros e estivemos a punto de ter 3. E son parecidas a este momento porque tamén hai unha novedad. Eu creo que todo o movimento que estamos visualizando e que os compañeros que estuveron manifestando nas súas intervencións é unha novedad de que hai un espírito novo, un espírito que necesita cambiar a política que se desenvolveu durante estes anos. En aquel momento, en aquela candidatura, nosotros, porque eu planteei ao alcalde en aquel momento que estuviéramos representados no gobierno municipal, e tiñamos unha representación que era sanidade e asistencia social. A primeira compañeira que tuve, porque nos 4 anos que estuvimos, o segundo na lista, estuvo primeiro 2 anos Temita e despois Ernesto Gómez del Valle, Temita era asistente social, era presidente de asistentes sociales de Galicia e tiña un recorrido moi grande defendendo este campo tan importante. Por lo tanto, nos tuvimos un aspecto que quizá hoxe non se recorda, pero bastante necesario e que eu creo que quedou aí marcado na dinámica do Concello de Ourense. En primeiro lugar, nos creamos unha dinámica de concordancia entre o Concello e Auxilia, que era a organización que había de persoas que tiñan alguna deficiencia física ou mental. Nos fixemos unha primeira vigilancia, eu creo que a primeira vez en Ourense, de Benigno Moure, de Cáritas, que era naquel momento director de 19 residencias de residencias de la tercera edad
e que controlamos e vimos as deficiencias que tiña, a parte do médico, do mérito que tivera en construir estas residencias. E fixemos unha denuncia na prensa que despois, máis adiante, lle costou, como sabedes, un xuicio e unha condena. E despois, como sanidad, nos, que éramos, eu era responsable, por exemplo, do cementerio. Había un cementerio antigo, que é unha joya, onde hai cantidad de persoeiros da cultura, da sociedade política e da sociedade de Ourense, pero en ese cementerio había unha serie de problemas. O problema fundamental, a pesar de ser un cementerio municipal que dependía do concello, había unha separación entre o que chamaban cementerio civil e o resto do cementerio. O cementerio civil enterraban no ano 36 as persoas que fusilaron, pero despois aquelas persoas que eran ateos, persoas que eran protestantes e persoas que suicidaban. A primeira proposta que fixemos nos no concello fora destruir ese muro que separaba as dúas partes do cementerio. Oxe, iso xa non existe e a nos felicitaron curiosamente as xentes que pertenecían á religión protestante. Pero eso desapareceu. E logo, outra cosa que tamén era importante, o concello tiña un capellán pagado por dinero municipal e que era un capellán católico. Nos consideramos que o cementerio onde se enterran personas de cualquier religión e de cualquier non religión, e que, por lo tanto, o concello non tiña que ter ningún capellán. En o momento en que se jubilou o capellán que había, que era además amigo noso, desde ese momento Ourense non ten no cementerio ningún capellán. A xente que ten unha religión leva o seu capellán, sea católico, protestante, evangélico, o que sea, e aqueles que non, pois non necesitan nada. Tamén foi unha iniciativa nosa construir o cementerio novo. E foi unha cousa verdadeiramente increíble, que demostra como funcionaban antes os concellos. Nos anos 60, o concello, como o cementerio antigo estaba xa chegando ao límite de capacidade, mercou 150.000 metros cuadrados de Santa Mariña do Monte. E dedicou 75.000 metros cuadrados a facer un cementerio novo. Se fixeron como fan os galegos. En aquela época, tamén a xente estaba farta das políticas, das monarquías, con dictaduras que hubiera a principios do siglo XX. E en aquel momento hubo unhas eleccións municipais en que as cidades, a maioría, en as cidades en donde vivía unha parte importante da población de España, non tanto como agora, a maioría votou por aqueles partidos que defendían a República. Iso propiciou a fuxida de España de Alfonso XIII e o inicio da elaboración da Segunda República. Eu creo que este é un momento moi similar. Hai unha crisis económica brutal creada por o capital, creada por os bancos e que aproveitaron para destruir o bienestar de alguna maneira tiñamos, recortes en dependencia, recortes en educación, unhas tasas de paro brutales, recortes en sanidad. Eu sempre lle recordo a xente, porque agora hai un servicio de sanidad importante, aunque están desmantelando, pero a xente cree que eso hubo sempre. 40 anos atrás, cando eu xa traballaba de médico, en Galicia, que a xente era campesina, non tiña asistencia sanitaria, nada había, porque a seguridade social era só dos obreiros e a xente vivía angustiada por poder enfermar. Bueno, pois agora estamos volvendo á mesma situación que había antes, se non cambiamos esta situación. Por lo tanto, eu creo que hai unha fractura de toda a xente, de todo o sistema que hai, e por eso eu creo que, e o vemos ademais na creación de toda unha serie de candidaturas como as que decían antes os que me precederon e como é Ourense en Común, que ademais hai un porcentaxe urbano que é mayoritario hoxe en España, moito máis da mitad dos cidadanos viven en ciudades, e as enquisas dan que a inmensa, que é unha maioría moi importante, ganan estas plataformas novas que se fixeron. Pero ademais hai un dato importante, que hai un 40% de indecisos. E os indecisos normalmente se inclinan hacia aquela nova intención que hai,
que indudablemente representamos nos. Por eso, eu creo que o día 25 nos vamos a estar no Concello, Miguel Doval y Ben Levi y muchos más van a estar en el Concello y vamos a poder construir un asentamiento verdaderamente mejor, un asentamiento que sea, como dice la subcandidatura, un patrimonio común. Pido, que yo creo que no fixetes nadie, pero que hay que hacer en un acto como este, o voto por ese común, un voto para candidatura de Cabeza Miguel. Una palabra límite. Hola, ¿sí? Dadme volumen ahí, Martiño. A verdade é que Manolo Peñarrey ten moito relato, pero é que na súa vida escríbese as páxinas da democracia real que tanto tempo le vamos pedindo. Entón ten moito relato porque ten moita historia de democracia detrás de él. Eu quería falarvos de que... Bueno, estamos contentas de estar entre nós, ¿eh? Estamos alegres, gustanos estar xuntas, gustanos que esteades aquí, pero é verdade que en Ourense en Común non son tan importantes as persoas a nivel individual, non son tan importantes. O importante, eu sempre o digo, moito, e sona un pouco repetitivo para quen o escoitou xa, o importante son os métodos, o método, non? Aqueles que non o souberon ou non o quixeron practicar, simplemente non están aquí entre nós. Cuáles son estos métodos? Que difícil teñen estos métodos? Bueno, estes métodos son difíciles porque son novos, non renovan a forma de facer política. Entre eles, horizontalidade. Que significa horizontalidade? Significa que nos tomamos decisións en conversas, que son esas asambleas, as asambleas ao final son conversas a 10, a 20, a centos, non? Entón, tomamos decisións nesas conversas. Transparencia, pois esas conversas son públicas, e non solamente públicas, senón que son publicadas, é dicir, temos as actas todas penduradas na web e temos os vídeos e calquera as pode ver, non? Axendas públicas, que fan agora os que mandan? Que fan os nosos representantes? Bueno, pois, publican axendas que son meros cronogramas de actos electorais, bueno, de actos institucionais. Non queremos eso. Cando estamos falando de transparencia, queremos saber con quen te sentas tú a comer. Que falas desa comida? Con quen te sentas tú cando te xuntas con unha empresa e que che di, que che pide? Eso que queremos saber. Que foi o que falaches cando te sentaches na mesa con Vendex? Que foi o que falas cando te sentas nunha mesa con Isolux Corsan? Eso é o que queremos saber. Eso é transparencia. Participación. Outro dos pilares fundamentais de Ourense en Común. Participación. Como vai existir democracia? Como vai existir liberdade se non se dan as ferramentas para que a xente participe? Como vai existir? Pois esas ferramentas négansenos. Négansenos porque unha población que non se xunta e que non debate é unha población máis fácil de manipular. Ourense en Común quere darlle unha volta a isto. Ourense en Común empezou a implementar esas ferramentas de participación no seu seo e queremos trasladalo a todos os encontros de barrio que se están a convocar. Dende a pedagogía participativa. Dende as máis pequenas teñen que aprender a participar, temos que ensinar a participar nas escolas, porque queremos xerar un futuro de persoas activas na política, un futuro de persoas as que non se lles poda enganar, un futuro de persoas que saiban localizar unha mentira. A liberdade susténtase na conciencia crítica que queremos crear. Ourense en Común pide a vosa implicación. Iso é o mellor para a toma do poder polo povo, non solamente votar, gracias Manolo por pedir o voto, pero non solamente votar, pedimos a implicación do povo activo na forma de facer política. As persoas non son importantes, os métodos sí. E baixo estes tres principios estamos tranquilas e seguras de facelo ben, non temos ningún medo. Imonos quitar ese complexo de inferioridade que para a clase traballadora ás veces temos nas costas, non? Ese complexo de inferioridade que moitas veces non din, non? É que tú non sabes, é que tú non eres, non estás preparada. Non, si estamos preparados, si que estamos preparados para gobernar. Si somos capaces de xestionar un fogar con menos de 1000 euros, estamos seguras de que somos capaces de xestionar da man das nosas veciñas un concello e facer un concello mellor.
Vouvos contar, onte estiven falando cun votante do PSOE. Dixenlle... Non é lógico presentar, cando menos lógico, non? Quería dicir unha cousa máis forte, pero vou a tranquilizarme. Non é lógico presentar un candidato imputado. Decíame, non, pero que o fascismo das fiscalía pode vos imputar a calquera, en calquera momento. Vale, eu asumo esa premisa. É verdade que non é culpable, non foi xulgado, non se sabe o que fixo, está simplemente imputado e calquera de nós, o mellor, o día de mañá, pois se nos imputa de forma injusta, non? De acordo? Dame igual. Eso non me importa. O día que a min se me impute, eu marcho para casa tranquila, porque sei que aquí queda xente, aí queda de xente capaces de tomar o posto que eu deixo. Non teño ningún problema. O problema non é as imputacións. O problema é que, sendo imputado, non és capaz de dar un paso para atrás. Que pasa? Que no teu partido non hai ninguén máis que poda encabezar a lista. Non hai ninguén máis. Pois o Lourenço Común. Voy a advertir dende aquí a élite da élite política que sabemos que queren, que están xuntándose e queren facer cousas para eliminar a Ourense en Común facendo imputación sin ton ni son. Bueno, eso parece que anda por aí. Mira, nin eu, nin Miguel, nin Martiño, nin Monse, nin Carlos, nin ninguna temos medo de marchar para casa e de que calquera cidadá colla o posto que nos deixamos, porque se teñen que asustar eles, que saiban que cando eu marche haberá 10 mellores e máis listas e máis preparadas para cuestionalos, para perseguilos e para sinalar as súas políticas antidemocráticas. Teño orgullo absoluto de ser parte desta candidatura, esta candidatura das mellores. Onte dixeronme no barrio do Couto, unha veciña do barrio do Couto, emocionounos moito a todas as que estábamos ali, porque empezou a falar de que Ourense en Común a representaba totalmente, porque era a xente que ela veía en todas as actividades fermosas e lindas que se fixeron algunha vez nesta cidade, que era a xente que veía na xestión patrimonial, que era a xente que veía na xestión cultural. Onde está Brás? Hola. Que era a xente que veía na creación artística, que era a xente que veía nas loitas polos servicios públicos, que era a xente, por exemplo, que berraba xuntas hoxe na rúa, a loita continúa. E eu a todo isto súmome, non? Dirixome a vos e a moitas de vos que estades por aquí para dicirvos que sodes as mellores. Dirixome aos que nos din que non temos experiencia e dígolles que temos a experiencia de moitas das cousas lindas e fermosas que se crean neste concello. Temos a experiencia da xestión e da creación. Temos a experiencia de defender o ensino público. Eu tamén estaba en outubro de 2012 coas estudantes diante da biblioteca municipal. Eu estaba do lado de Jon Sáez. E vou seguir estando. Pois esa é a nosa experiencia. Esa é a experiencia que temos. E agora damos un paso máis e vamos dende a rúa á institución, para dunha vez sacarlos a eles da institución e botalos á rúa. Voume dirixir a aqueles que nos din que non temos experiencia. Vamos sacarvos á rúa para que deixedes a vosa poltrona dun concello secuestrado por unha familia. Canto tempo máis imos aturar que se repita o apelido Baltar en todas as institucións da cidade e da provincia? Canto. Pois dígolo eu, nin ningún minuto máis. Estamos aquí para quitar ese apelido das nosas vidas dunha vez por todas. Diríxome a vos e dígovos que adiante, que somos as que imos abrir as portas do concello para que dunha vez por todas entre o aire fresco. Diríxome a quen di que non temos experiencia e dígolles que esta candidatura está pechada por Manolo Peñarrei, que é a dignidade viva,
de quen vive Loita. A súa memoria é a nosa historia. Está aquí construindo o futuro. Díxome aqueles que din que non temos experiencia, e digo yo es que esta candidatura está encabezada por Miguel Doval, que leva 30 anos, que non son dous días, leva 30 anos de traballo veciñal, de representar as veciñas sen ninguna falta no seu currículum. 30 anos de dignidade veciñal. Esa é a nosa experiencia. E agora, para terminar, xa teño o prazer enorme de presentar a Charlie, a Carlos García Martel, que veu directamente de estar acampado no 15M na Praza do Sol, e ven aquí a traer un pouco de sol, a que veña o sol ourense. Hola. Eu non vou a falar en galego. Más que nada porque no me sale muy bien. Los dos partidos que se han concordado para turnarse pacíficamente en el poder son dos manadas de hombres que no aspiran más que a pastar en el presupuesto. No acometerán ni el problema religioso, ni el económico, ni el educativo. No harán más que burocracia pura, caciquismo, estéril trabajo de recomendaciones, favores a los amigotes, legislar sin ninguna eficacia práctica. Y adelante con los farolitos. Esto me encanta de los farolitos. Estas frases son de Benito Pérez Galdós y las escribió en 1912. ¿Vale? Estamos básicamente en lo mismo. Tenemos un Partido Popular, un Partido Socialista, Obrero, Español, que se le podían caer un par de siglas de estas, que están haciendo campaña, hablan de escuchar al ciudadano, y obviamente solo se acuerdan del ciudadano antes de las elecciones. Hablan de apoyar a Orense, el comercio local, y son partidos que están en Bruselas negociando un tratado de libre comercio que nos va a quitar la soberanía para dársela a los multinacionales, que va a arrasar con la agricultura, que va a arrasar con la ganadería, con el comercio local. Hablan del interés general y reforman la Constitución para que se priorice los favores a la banca antes que los servicios sociales. Hablan de progreso, hablan de empleo y llevan 40 años gobernando unos y otros y han defenestrado la industria. Nos han dejado con una agricultura en decadencia. Han creado un modelo económico del ladrillo y la paella. Nos están dejando en un país de camareros y albañiles. Camareros precarios, albañiles precarios y pobres, cada vez más pobres. 40 años. Tienen experiencia, como bien decía. Es que nosotros tenemos experiencia. Experiencia, 40 años de experiencia para dejarnos precariedad, desahucios, emigración. Y bueno, y viene el PP diciendo, venimos a defender Ourense. Se lo quieren quedar todo, desde luego. Están montando las leyes, acaban de recortar el tema de competencias a los municipios, el tema de los recursos, la ley de estabilidad presupuestaria. Es decir, están cercenando la capacidad de los ciudadanos de participar en ese órgano de gobierno que es el más cercano a la ciudadanía, que es la administración local. Se están cargando las administraciones locales para que los ciudadanos cada vez tengamos más lejas las herramientas de poder. Esto es lo que hace. Y aquí hablamos de corrupción, clientelismo, malversación, puertas giratorias, cajas B, financiación ilegal. Una dependencia de estos partidos, del PP y del PSOE, dependencia, ¿de quién dependen? De los bancos y de las grandes empresas que les financian, que les dan trabajo cuando salen de sus cargos. Es una dependencia mortal. Yo no dudo que haya votantes del Partido Popular, gente honesta, sencilla y humilde, que tenga fe y que haga de buena fe su voto y que se crea que se puede mejorar por esa vía. Yo no dudo, porque lo conozco, a militantes socialistas que votan al PSOE y que creen que esa es la opción para conseguir un mundo mejor. Incluso a políticos, conozco a políticos del Partido Socialista que creen en esos ideales, creen que son la izquierda y creen que es la manera de progresar. Pero es que no vale con querer, es que esos partidos no pueden
porque dependen de la banca y de las multinacionales. Están agarrados por los huevos, y perdonad la palabra, pero es que están agarrados. Aunque quisieran, no podrían. Es mentira lo que dicen, porque aunque quieran, no pueden. Y se apropian de discursos, se apropian de las palabras, se apropian de la palabra España, de España, se apropian de España, pero también de España, de la palabra. Es decir, el golpecito en el pecho, yo soy español, vivo España, y lo que hacen con España es estrujarla, privatizarla, cuartearla, comérsela y venderla. Eso es España. Se apropian de la palabra democracia. Los mismos que firmaban penas de muerte con Franco, después aparecen como los padres de la democracia. Váyatela. Y ahora estamos escuchando ya en esta campaña, que está haciendo un circo bastante simpático, a los candidatos socialistas y populares hablar de participación, transparencia. Nueva política, nos traen la nueva política. Rendición de cuentas, están con propuestas de rendición de cuentas, auditorías, presupuestos participativos. No tienen ni puta idea de lo que es todo esto. Es decir, nos han cogido el programa electoral y lo están copiando. Están todos los días viendo a ver qué copian para decirlo. Oye, tenemos una nueva propuesta para tal. Nos copian, pero nos copian solo los nombres de las cosas. Nosotros ponemos los nombres a ideas, a prácticas, a alternativas, a futuros. Ellos solo cogen el nombre y no quieren ni la idea, ni la práctica, ni la alternativa, ni el futuro. Y palabras vacías, hablan de ética. Si tuvieran ética, nosotros no tendríamos que estar aquí. Y no es por gusto que estemos aquí, nosotros no queremos vivir de la política. Esto es una currada, que esto no está pagado. Y esto es una pelea todos los días que tiene tela marinera. Entonces, si estamos aquí es precisamente porque queremos cambiar la forma de hacer política para que sea ética. Y no hace falta que seamos nosotros. Si por fin abrieran la cabeza y le hicieran ética, a nosotros nos íbamos a nuestras casas, que estamos más tranquilos. Y por eso, para esto nos presentamos a las elecciones. Llevamos años mucha gente en la calle peleando, en las calles, las asociaciones de vecinos, los barrios. Y sí, se están haciendo cosas. Tú hablabas de dictadura de los mercados hace unos años y la gente se te espantaba. Ahora la gente va entendiendo qué es eso de la dictadura de los mercados. Yo creo que son pasos. Incluso esto, el hecho de que en su discurso lleven estos temas, ¿no?, estas palabras, estas ideas, son avances. El hecho de que cada vez más parte de la ciudadanía se haga preguntas, estos son pasos. Pero hay una situación de emergencia social hoy día que nos lleva a tener que pisar el acelerador. Necesitamos cambios más fuertes, más rápidos. No vamos a cambiar el mundo en 4 años, obviamente. Para esto va a ser lucha para toda la vida. Pero ahora mismo necesitamos pegarle un empujón. Y se están dando las circunstancias. Se están dando un movimiento en todos sitios. Hay una dinámica social que lleva a ello. Y por eso damos el paso a las instituciones. Y por eso pedimos el voto. Ahora bien, da igual sacar un concejal que 27. No da igual. Cuanto más poder tengamos en las instituciones, más vamos a poder hacer. Pero lo que aquí se está proponiendo no es eso. Lo que aquí se está proponiendo es un proyecto. Mientras el resto de partidos llevan un programa electoral que no van a cumplir, aunque gobiernen, lo que nosotros estamos proponiendo es un proyecto que vamos a empezar a hacer pasado mañana, aunque no gobernemos. Así que entre todos vamos a construir este Orense en Común. Y para esto harán falta, señor Miguel Bobal. Hay dos cosas que quiero decir de él. La primera, que es una cosa que a mí ya... Ahí me ganó. Estuvo 2 años trabajando para el Cádiz Fútbol Club y sabe pronunciar adecuadamente quillo y pilla. Ahí me ganó el hombre. Y la segunda es una cosa que veo que le pasa. Cuando un vecino del Polvorín o otros sitios tiene un problema y lo quiere solucionar, no llama al ayuntamiento, llama a Miguel Doval. Cuando un chaval, grafitero, rapero, tiene un proyecto para hacer algo, no lo lleva al ayuntamiento, llama a Miguel Doval. Miguel.
un secreto que voy a descubrir. Eu son do Polvorín. Y otra cosa, como ya hay tantos agradecimientos, voy a cambiar, voy a pedir disculpas. Disculpas a los mis compañeros, porque tenía feito trabajar muchísimo, fanme un montón de guíos para que fale correctamente y al final digo lo que me da la gana. Entonces, tengo que disculparme con ellos porque pasa siempre igual. Fai un ratiño, tenía un mensaje en el móvil de una señora que se llama Marisa Padrón, una vecina de Polvorín. Y me dice: hola Miguel, sígote en Facebook desde Canadá, pero llegaremos justo a tiempo para votar el domingo. Siento perder o acto de Polvorín, pero tenéis trabajado mucho y bien y continuar así. Que teñades muchas papeletas el domingo y cuenta con dos más. Marisol Navarro dice: no puedo asistir porque tengo una crisis de artrosis. Recibir o me va a apoyo incondicional y dos votos. Ha de llegar o me va a apoyo a toda candidatura, teniendo a seguridad que saldré de reforzados y elegidos, porque o vosso trabajo y a vosa campaña fue ejemplar. Un abrazo. Y esto respírtese todos los días en la rúa, la gente. Porque somos, no representamos a ciudadanía, somos ciudadanía, gente normal de la calle. Unos altos, otros bajos, otros nuevos, otros no tan nuevos, pero que coincidimos en el camino hacia el concilio para cambiarlo porque lo que hay no nos gusta. Nafaré Romero, ten 21 años, universitaria y pianista. Para que nos hagamos idea de que esto está cambiando. Esta escribe en castellano. Para mis padres, vivir bien es tener coche, casa, trabajo e ir tirando. Para mí, las posesiones no son importantes, las experiencias de vida sí. Por eso queremos este cambio, porque estamos en un cambio no político, estamos en un cambio generacional. Porque tenemos a gente moza más preparada. Resulta que hasta falan idiomas, hasta dominan las nuevas tecnologías, hasta tienen la generosidad de aguantarme y trabajar arreo, perdiendo horas disculpándose en el trabajo para un proyecto que se llama Orense en Común, que no sabremos dónde acabará. Y a cambio, paro, precariedad laboral, trabajar por 400 euros y sobrevivir, y encima, emigración. Para no alargarlo mucho, porque fue muy frío, solamente un par de recadiños a esa gente que está en el concello. PSOE. Es fácil. Pasado, presente y futuro de imputación. Pasado, imputado, o presente, imputado, y lo que quiere volver, ya está imputado también. O sea, pasado, presente y futuro de imputación. Señor Barquero, vamos a poner un ejemplo. Coge un móvil de última generación y regálalo a un neno de 2 o 3 años. A ver qué va con él. Fácil. O señor Barquero regalaronlle un móvil de última generación que se llama La Molinera. Está pechada porque no sabe qué hacer con ella. Hay gente aquí que podía hablar de eso mucho más, pero hay inversión. Las máquinas que hay dentro están cogiendo polilla porque el señor Barquero no sabe qué hacer con ella. Es como un neno de 3 años con ese móvil. Los otros partidos, guárdame o final, porque al final, pues, he hecho un flipado, pero bueno.
volvemos a misma, nin ríos navegables, nin acuapar en Oira, nin acuapar no Couto, nin tranvías que costan 40 millóns de pelas e o mantenimiento 6 millóns, pero se dice tranvías porque estamos en campaña electoral, entonces vale decir todo. Como decía Antón Martiño, ao entrar no meu barrio do Polvorín, cheiraba a eleccións, chapapote. Sempre pasa igual. Unos días antes, cheira a chapapote por todos os lados. Para rematar, tiña por aquí unha nota que me pasaron a mañá, que é curiosa, porque non sei se saldría hoxe en algún medio ou saldrá mañá. El señor Baltar, candidato del PP, y el señor Núñez Feijóo van a traer a Orense un balneario, un polideportivo para Mariña Mansa y van a acabar o Centro Cultural de San Francisco. Porque un vai poñer 5 millóns, outro 5 e outro 6. Quero dicir eu, e nós que somos gilipollas. É que somos gilipollas. A quen lle trae a inversión? O seu compañero de partido, ou é unha inversión para todos nós? É que non o entendo. Que nos están chamando idiotas, inda encima teñen o morro de pedirnos voto. Inda encima teñen o morro de... Esos son os profesionales da política. Eu, por desgracia, non son profesional. Eu son, como me dixo unha rapaza con cariño, un toliño. Un toliño que me meto nestes fregados, pero por aí hai compañeras, casi tan toliñas como a min, que estuvemos na Asociación de Veciños do Polvorín e un día chegou o Miguel e dixo: vamos a levar o neno do Polvorín a Por Aventura porque nunca na súa vida había salido do barrio. E tú estás tolo. Pero como estaba convencido, que a xuda delas, levamos o neno do Polvorín a Por Aventura. E creo que era por o ano 2000, nunha asamblea da Asociación de Veciños do Barrio, ocorrísenme dicir: oye, e por que non reivindicamos que este edificio da Molinera non o chimpen porque aquí estaba prevista unha fila de edificios? Tú estás toliño. Toliño, pero empezamos no 2000 e isto acabouse outro día e fomos capaces de dar guerra permanente, continua, sistemática, e está aí. Por iso que, se vamos xuntos, se vamos coñidos da mão, podemos conseguir o que miramos e moito máis. Pero non sei que vos sois maiorciños, e sabedes moi ben o que tedes que facer. A que tenga. As niñas por estar aí, porque fai un frío, hai que tapar. Ben. Unha vez máis, gracias compañeras e compañeros a todos que están por aí e aos que viñestes, que xa facedes parte de Ourense en Común, incluso Xulio, inda que non vota aquí, que vota noutro concello. Eso é tamén moi simbólico, a ver se vedes algún do PP que este nun meeting de outro concello, de outro partido. Eu non vos tampouco vos vou a pedir o voto, porque tampouco son moito de pedir, debe ser unha cousa, unha persona rara aquí na... pero sí que teño que dicirvos que por fin teño alguén ou a quen votar este domingo, se me levanto, claro. Eu non vou votar a Miguel Doval, a Ledicia, aínda que faría que aos ollos pechados, a Emilio, aos que xa coñecía e aos que tuven o honor de coñecer. Non os vou votar a eles porque vou votar a Ourense Común. Eles son a miña ferramenta e eles son os que van a facer o que eu agora, por fin, desde fai uns meses, podo. Podo gobernar, podo legislar e podo participar coa miña experiencia. E tamén sinto non poder ofrecervos ahora un churrasco, vale, pero todo se andará. E tiñamos preparado un espectacular acto final, con performance, con cabalos, con elefantes. Pero creemos que como somos un partido agora mesmo, e unha plataforma sinxeliña, básica, vale, que facemos as cousas, creo que o mellor acto, o que se pode facer e o que aprendín ao longo dos meus poucos anos,
que nos levantemos todos y que aplaudamos non a nós, sino que nos aplaudamos todos porque todos somos esta ciudadanía. Mañá, Benris, rematamos de verdad a campaña na Plaza do Corregidor coa marea sonora, coa cumbia municipalista, e por eso sábado non será xornada de reflexión, que será, compañeros e compañeras, xornada de refacón. Moita sorte nas próximas eleccións municipais. Gracias.